E cale xa con esa teima. Ei, detiñan ese home. Roubou unha lancha. Ei! Ei! Alto! Alto, detíñase! Oh, escoitaches iso? Rápido, que foxe. Se a pillarán. Esa armadura moveuse. Ali está. Ali está. Unha mensaxe do gran xefe chegou mentres estaba a policía a bordo. É o meu pasaxeiro, Oliveira da Figueira, de Lisboa. A ver, que tal está o noso mozo deportista? Durmiu ben? Pois o único que ocorre é que o rescatamos xusto a tempo de evitar que afogase. Quen? Soamente a vostede, Mailocán. Adeus, boa sorte. A comida. Aquí ten a súa sopa. Hey, volva aquí. Señor! Señor, Alteza! Raptaron o príncipe, dous homes nun coche, acaban de fuxir. Así é, señor Mitsuhirato, conforme con todo. O meu equipo especial acaba de chegar. Aquí teñen os seus salvoconductos. Veña, suba. Sí, señor. Baites, pero que lle ocorreu? Aquí é central de policía. Tintín, escóitame. Hai unha lancha cara á illa negra. Dous homes da policía secreta que andan a buscalo van a bordo. Tintín, recíbeme, corto. Polos bigotes de plexiglas. Ese é o aparello. Entendido, camarada. Pero, oh... É vostede. Por que non mira por onde anda? Boris, está seguro de que ese aparello vai funcionar? Xa está. Acabamos cos tres a un tempo. Tornasol enoso. Oh, por favor, señor. Profesor Calis, está seguro de que os seus cálculos son... Deus, é terrible. Profesor, aquí ten a espectrografía do aerólito. Parabéns, señor director. Podo suxerir o nome de Calisteno na súa honra. Non! Non! Como capitán deste barco, deteños polo asasinato de Rodrigo Tortilla. Mantéñanos vixiados ata que chegue a policía. Pero por que razón mataron a Tortilla? Tras deter eses canallas, o seu traballo rematou. Tintín chegou isto por radio. Foi citado pola Xustiza de San Teodoro como testemunha no asunto do fetiche roubado. Parece que aínda necesitan os seus servicios. Sí, pase. Aquí está ese individuo. Moi ben, abra a maleta. Déixese de historias, amigo. Ordénolle que abra de contado esa maleta. ¡Soldados! ¡Aos seus postos! ¡Preparen armas! ¡Apunten! Oh, claro que sí. Un ebanista que vive moi preto daqui. Mesmo penso que teño a súa tarxeta. Tome. Sí, o seu irmán era un grande escultor. Morreu hai pouco. Roubado. Sendo así, non quero quedar con este obxeto nin un minuto máis. Deixa que volve a Europa, podería yo devolver ao museo da miña parte. Perdoe, ten hora, por favor. Creo que me parou o reloxo. Moi amable. Va, non parece perigoso. Só lle foi levar a carteira ao profesor. E que pasa co profesor Alambique? Como mis gods no das Gendermaskaya? Imposible. O cetro non pode andar lonxe, seguro. Moi ben, vámonos. Veña, vamos. Máis rápido. Imbécil, serás parvo. Correde, que nos van a alcanzar. Marcha. Ímolos deternos. Veña, raio bendito, non é máis ca unha avalancha. Así é, a situación é catastrófica para nós. A sociedade Espidol é a principal importadora de petróleo do país. En 2 meses o consumo descendeu un 65%. Boa pregunta. Os expertos están a investigalo, pero polo de agora o fenómeno segue a ser inexplicable. Oh, desculpe. Sí, escoito. Oh, é o noso xefe de laboratorio. As súas investigacións estaban a piques de concluir. A ver, sí, dígame. Que se hai que continuar coa investigación, claro que sí. A que ven esa pregunta? Bo traballo. O noso poderoso xeque ha de recompensar cando consiga o poder. Alá é grande. Velaí está o pozo de Bir el Ampik. Veña, móvete! Maldición, o pozo está seco. O prisioneiro desmayouse. Moi ben. Os avións que lle suministramos a Mulpachá fixeron un bo traballo. Axiña se a librar do Emir. Agora que Alcázar tamén conseguiu os seus avións, o asunto de Tapioca halle ser ben doado. Que é o que pasa? Tintín! Mulpachá! Son Dawson. Tintín acaba de embarcar cara a Kemet. Aloxaredes vos aquí. Preparado tubo número 1. Lanzado tubo 1.